3 cribados poboacionais de cancro colorectal, mama e cérvix e 2 proxectos piloto para pulmón e próstata, todos cunha notable participación cidadá en Galicia, están a permitir a detección en etapas máis temperás. Segundo a última edición do Rexistro Galego de Tumores, os cancros de maior incidencia son de próstata en homes e de mama en mulleres, pero está a medrar a incidencia de todos. A mala noticia é precisamente esa, que a incidencia do cancro vai a seguir subindo nos próximos anos. Calcúlase que polo menos hasta o 2050 esta incidencia vai a subir. Por que ocorre? Ocorre primeiro porque a esperanza de vida, o envellecemento da población cada vez é maior. O cancro vai moi parello a edad. Despois está o tema do estilo de vida, onde temos uns carcinóxenos conocidos, como o tabaco, como o alcohol, como a obesidade, como facer pouco exercicio. E hai tamén outros que aparecen e que estamos descubrindo como algo que ten que ver ca polución. A loita contra esta enfermidade ocupa hoxe case o 60% dos proxectos de investigación biomédica. Son estudos ligados a avances científicos e técnicos que van permitindo detectalo antes e tratalo mellor. Con exploración de novos métodos de cribado, novos métodos diagnósticos con sistemas de inteligencia artificial. A investigación é o que nos vai axudar a controlar o cancro, porque xa empezamos a entender o que é o cancro. Entender a nivel celular unha enfermidade que evoluciona, que se defende dos tratamentos e que exixe estudo constante. Nestes laboratorios do IDIS en Santiago, 1000 persoas dedícanse ao que se denomina investigación translacional, paciente a paciente, baseada na análise dos tecidos, das biopsias, do plasma. Cada vez vamos personalizando máis os diagnósticos e os tratamentos, porque, como antes dixemos, o cancro é diferente, e son moitos cancros, e dentro dun cancro hai moitas características diferentes. Cada vez temos que estudiar íntimamente como é ese cancro nese individuo, nese momento, para tamén ir recoller as características moleculares do tumor e poder buscar un mellor tratamento para ese doente. Súmanse novas técnicas cirúrxicas e tamén grandes avances farmacolóxicos como inmunoterapia ou os anticorpos conxugados que permiten maior precisión e menos toxicidade. A combinación de tratamentos dirixidos ca quimioterapia, o que chamamos os ADCs, os conxugados, os anticorpos conxugados, que vai a ser a nova forma de dar quimioterapia, con sendo máis precisos, máis eficaces e menos tóxicos. É un anticorpo monoclonal ao que se une unhas moléculas de quimioterapia, vai selectivamente á célula que queremos. Hai que potenciar a investigación a todos os niveles, a nivel básico e a nivel translacional, como é este laboratorio, pero tamén a investigación clínica cos ensaios clínicos. A oncoloxía do futuro vai ser totalmente personalizada. Cada paciente ten un tumor que é único e que está en un entorno único que é ese paciente e que ten unhas firmas, como unhas marcas que nos van a marcar por onde tenemos que dirixir os tratamentos. Inmunoterapia personalizada. As CAR-T aplícanse hoxe a 107 pacientes e axiña se van fabricar neste centro de terapias avanzadas para cánceres de sangue e tumores sólidos como os pancreáticos, que melloran a resposta ata o 80%. Para 2026 está previsto tamén o centro de protonterapia, que converterá Santiago en fabricante para a zona noroeste, con máis posibilidades para a abordaxe, por exemplo, dos cancros infantís.